Fronte a nós aliñábanse os bloques, 12, sorprendentemente robustos, macizos, os tellados inclinados, perfectos para soportar a escorrentía e a carga da neve, os muros sólidos, as ventás correctas, unha chega a pensar confortáveis, como a vivendas de protección estatal, como un poboado proletario froito da mellor racionalidade de entreguerras. Así, un bloque, outro, e de repente chegas fronte a inverosímil, fronte a algo que te fascina. É un depósito acristalado de notáveis proporcións, cavilas, é unha instalación de arte contemporánea. Realmente non sabes o que ves. É un xarido de aramios, gris escuro, tirando a un azul neutro. Como a copa dunha árbore en a enramada gafas, centos de gafas, son gafas pasaro, e venche a memoria a primeira vez que tiveches diante Vario Rothko nunha tarde moi afastada na Tate Gallery. Pero non é arte, as gafas son verdade, algunhas conservas nas lentes, outras son a montura, son as gafas dos defuntos, das defuntas, os primeiros restos que contemplas, os primeiros restos de Auschwitz. O estremecemento é brutal. Miles de pares de zapatos, miles de maletas, roupa, cepillos de dentes, brochas de afeitar, caixas de graxa para o calzado. Tropezas, non se pode dicir con propiedade que marchas, que andas, vas batendo coas vitrinas collector, xa de proporcións incalculáveis. As maletas, os nomes, todos os nomes de Europa, tamén o teu, o meu, todos os idiomas de Europa, a pequena letra daqueles e daquelas que confiaban aínda nalgúna luz, os zapatos, as ortopedias, centos de pernas ortopédicas e o comenzo do colector dos cabelos. No momento de liberar o campo, o exército soviético atopou nos almacéns 7.000 kilogramos de pelo humano que as autoridades non chegaron a vender ás fábricas do Terceiro Reich. Este é o teu punto de inflexión. Estás nun campo de exterminio e procuras aínda a roupa diminuta dos das naipelos, as fotografías dos meniños, das meniñas de Auschwitz, e non terás ollos. Serán os teus ollos vaguas como as que caen dos ollos dos centos que contigo visitan este Museo Estatal dos Viesin. En terras lacustres, en terras de cínifes, en terras de pantanos, e que arrastrando os pés se perden nesas construcións, nos bloques coas ventás permanentemente pechadas, porque agora, que xa non te acompaña o sentido da vista, estende suavemente a palma da man sobre os tisolos deste muro. Permanentemente pechadas, as ventás, digo, porque dan ao chamado paredón de execucións. Extenuada, decátaste aínda da forca e de ambulas polo cárcere do campo, que ni a sospeitar que tamén aquí erguería un cárcere, que tamén aquí un prostíbulo. A miúdo penso que se tivese que definirme desde o máis fondo que hai en min, desde a miña vida máis nua, diría: son unha muller que tivo 2 partos, que vestiu o cadáver do seu pai biolóxico, que estivo fronte aos botes, fronte ás letras de Ciclón B, e con dificultade extrema leu esa palabra e esa letra B no papel serigrafado que os envolve. Auschwitz é un lóstrego escuro, un oxímoron perfecto porque non se pode vivir, porque non se pode ter esperanza, porque non se pode escribir despois de Auschwitz. Con todo, a prescripción non é outra que o seu contrario. É preciso vivir, é preciso ter esperanza, é preciso escribir despois de Auschwitz.